non ten discusión que a normalización lingüística afecta, debe preocupar a todo profesorado, sexa cal sexa a súa especialidade ou a súa materia. E dicimos a todo profesorado porque nos consideramos que pode ter un importantísimo papel como axente normalizador na medida en que pode incidir na reversión da situación actual que demos en chamar, e así subtitulamos as jornadas de emerxencia lingüística. Nomeadamente, se temos en conta que todos os datos de uso, de perda, de non uso, de perda de dominio e demais, é dicir, da situación real da lingua, afecta nomeadamente o ensino rexido polo decreto de plurilingüismo. Seguramente pudestes ver nos medios de comunicación estes días os datos tanto do INE como do IGE que ambos incidían en que a situación afecta fundamentalmente a franxa de idade máis nova, no que ten que ver coa perda de uso e de dominio da nosa lingua e tamén no que é a ruptura de transmisión interxeracional, cousa que non ocorre, por exemplo, noutras comunidades autónomas con lingua cooficial no Estado. Ben, ante todo isto, pois podemos observar como os responsables do Goberno, como a Xunta de Galiza, nega a existencia dun problema. E non é porque o digamos nós desde a organización destas jornadas, senón porque o podemos ver nos medios de comunicación constantemente, nas declaracións que podemos estar escoitando estes días. Entresaco literalmente as seguintes palabras dun representante do PP. A situación do galego non é tan intensamente alarmante. Desde o Goberno, en todo caso, actuaremos con ánimo conciliador, coa man tendida en busca de consenso. Nas propostas que presentaba a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude no pasado mes de decembro, entre esas propostas tamén entresacamos as seguintes declaracións. A lingua non é un problema, porque temos acadado un bilingüismo cordial. Fomentarase a liberdade de uso, o espírito de cortesía, que faga máis agradable a convivencia. Ou que Galiza xa ten unha legislación que permite a presencia social moi relevante do galego. E entre esa legislación menciónase concretamente nestas propostas o propio decreto de plurilingüismo. Pois ben, neste contexto rexido por estas palabras tan doces que recollo, liberdade, cordialidade, cortesía, conciliación, pois chegamos a un contexto que a propia Pilar García Negro, a quen en breve xa presentarei, deu ocorrentemente en denominar como Arcadia do bilingüismo feliz. Nesta Arcadia, sen embargo, pois atopámonos con realidades como que o Goberno lexisla recentemente, acabase de anunciar un proxecto de lei para a inteligencia artificial en Galiza, na que para nada consta ni sequera unha mención máis que vaga a nosa lingua. É dicir, que Pax Lingüística sí, pero xa vemos como obra o noso Goberno. Pois ben, seguramente, como dicíamos, teremos ocasión ao longo do día de falar destas e de outras cousas, de profundizar nelas, porque non en van estas xornadas, pois queren ser e así están pensadas como un espazo, pois iso, de reflexión e de debate. Ao final da xornada trataremos de recompilar todo o que aquí se vaya dicindo, exporemos unhas conclusións e unhas propostas se as hai. Iso alá arredor das 7:30 da tarde. E, entre tanto, pois como pudestes ver, o programa está argallado de xeito que cada vez que participa un relator ou relatora haxa tamén espazo para que poidades participar cada un e cada unha de vós. Ese é o sentido destas xornadas, unha aposta en común pois para tratar, como dicía, de facer propostas e de chegar a unhas conclusións concretas. Ben, sen máis dilación, vou dar paso xa para empezar a reflexionar, a presentar a persoa que me acompaña, que, como dicía, non é outra que Pilar García Negro. Pilar é profesora da Universidade da Coruña e escritora. É tamén unha incansable activista a prol da lingua galega e foi, así mesmo, parlamentaria polo BNG entre os anos 89 e 2003. Na Cámara Galega foi promotora da Comisión para a Igualdade e para os Direitos das Mulleres. Como docente, formou parte do Grupo de Investigación Lingüística e Literaria da Universidade da Coruña e recibiu numerosísimos premios vinculados á súa investigación académica. Foi presidenta da Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, colaboradora da Federación de Asociacións Culturais Galegas, da Asociación Sociopedagóxica Galega,
da Asociación de Escritoras en Lingua Galega, da Mesa pola Normalización Lingüística e de outras institucións culturais e pedagóxicas. Foi así mesmo cofundadora do Comité Español do Buró Europeo para as Linguas Menos Estendidas e delegada do mesmo na Galiza entre o ano 85 e 90. En numerosas ocasións ten participado nas nosas actividades formativas nas que tivemos ocasión de escoitala falar sobre normalización lingüística, sobre distintas vertentes da didáctica da lingua e da literatura, das que mostra, por exemplo, o traballo colaborado con Xan Costa e editado pola SPG no 95, o ensino da lingua por un cambio de rumo, ou das nosas autoras e autoras das que é recoñecida estudosa, como dicíamos, non? Entre as que podemos destacar, por exemplo, O clamor da rebeldía, Rosalía de Castro, Ensaio de feminismo, o Ricardo Carballo Calero, A ciencia ao servizo da nación, ou mesmo Arredor de Castelao no século XXI, que fora publicado no ano 2001 e que ven de reeditarse agora neste mesmo ano, como sabedes, dedicado a Castelao, non? Pola relación directa que ten o seu traballo coas xornadas de hoxe, imos destacar as seguintes obras, empezando pola súa tese de doutoramento, que foi a primeira sobre este tema, O galego e as leis, 1975-1986, bases sociolingüísticas para a análise da legislación lingüística sobre o galego, que se publicou no ano 91, pois xunto co libro publicado logo a raíz desta tese, O galego e as leis, aproximación sociolingüística. Sempre en galego, editouse no ano 93 e reeditouse no 99, Direitos lingüísticos e control político no ano 2000, a traducción da obra de Rafael Niñols, Idioma e poder do ano 2005, De fala a lingua, un proceso inacabado do 2009, sobre o racismo lingüístico do 2009 tamén, ou Lingua e futuro do 2010. O pasado mes de novembro publicaba nos Diario unha recompilación de traballos, de publicacións que saíron á luz no propio Diario e en Sermos Galiza, que levou a cabo Pilar entre os anos 2012 e 2024. Todos eles, como digo, arredor da lingua. Ese traballo téndelo nas vosas carpetas, aproveitamos a ocasión de que tanto de que ela estea aquí hoxe, como de que os temas que se tratan teñen que ver pois moitísimo, non, co tema da normalización lingüística, e así, como digo, aproveitamos para agasallárvolo. No medio dese traballo podedes ver tamén que hai unha folla de inscripción a Nós Diario. Tamén quixemos aproveitar a ocasión para falar deste tema. Se ben é certo que a situación sociolingüística se centra alarmantemente máis no tema do ensino, tamén é evidencia que afecta a outros ámbitos, por exemplo, o dos medios de comunicación. Nós Diario é, hoxe por hoxe, o único medio escrito en papel íntegramente en galego. E, malia iso, ou casi podemos dicir, grazas a iso, a Xunta de Galiza o que fai é excluílo ano tras ano das axudas abondosas que se lle dá a outros medios de comunicación. Como podedes entender, o que leva a maior parte do pastel é a mesma Voz de Galicia, non? Ben, pois iso, aproveitamos que estades aquí para facer un chamamento e, pois, se non sodes suscriptores ou suscriptoras, que poidades facelo colaborando tamén así nese ámbito como individuos, como persoas, a fomentar o uso da lingua galega nos nosos medios de comunicación, que ten un espazo, pois iso, tan pequeno como ben sabedes, non? Volvendo á nosa autora, pois queremos rematar dicindo que ela, impartindo francés, impartindo castelán, como así fixo, sempre utilizou como lingua vehicular a lingua galega. E iso, alá no ano 83, xa coa Lei de Normalización Lingüística nacida, pois serviulle para recibir un expediente sancionador. Entón, Pilar é un pouco o paradigma iso da sabedoría en moitas cousas, do compromiso pola lingua, do compromiso co país e da rebeldía tamén, non? E sen máis, pois iso, imoslle dar a palabra xa para que nos fale arredor da lingua galega hoxe, evidencias e necesidades, a Pilar García Negro, a mestra da que sempre aprendemos. Moitas grazas tamén, Pilar, por participar unha vez máis con nós. Moitas grazas, moitas grazas. Moito agradecida, en primeiro lugar, as palabras tan xentís e tan sintéticamente oportunas a respecto do tema da compañeira Ana Rodiño. Feliz de partillar con todas e todos vos estes minutos, este tempo
de debate sobre algo fundamental, tan importante nas nosas vidas, que nos define como homínidos superiores ou como bípedes superiores, que é efectivamente a lingua, como bípedes humanos que somos. Moi leda tamén de me reencontrar con vellos amigos como Quique Amonarriz, de ampla e moi querida e moi acariñada trayectoria. Cando digo vello amigo, simplesmente quero indicar que o somos desde o século pasado, non é outra cousa máis. Que somos persoas que temos unha parte da biografía no século pasado, simplesmente, mais estamos, ou somos seres tamén do século XXI. Pois ben, que quixera comezar, se mo permitides, por indicar que, grosso modo, coido que podedes velo así, que podedes concordar tamén, existen dúas concepcións, digámoslo así, en técnica pictórica, diríamos, de trazo moi grosso, de pincelada moi grosa. Dúas concepcións, grosso modo, da lingua galega. Unha delas afíliase á noción que nós adiantadamente poderíamos cualificar de sublingua ou de dialecto social. Isto é, o galego abondaría no seu status actual con ter unha base oral limitada, un alimento escrito administrativo de carácter ritual que non ten, xa o sabemos, efeito multiplicador. Hai múltiplos exemplos impresos da administración en galego ou follas de pedimento de unha biblioteca. Iso non é, unha vez establecido, xa non ten megafonía, non ten carácter, como digo, efeito multiplicador, carácter reproductivo ou de aumento. É un alimento literario potente e mesmo moi de alta calidade, é moito celebrado, tanto con premios no interior da nación da Galiza como premios españois ou europeos ou internacionais. E despois a política de homenaxe ou a política de celebración, chámese Día das Letras Galegas ou outro tipo de conmemoracións. Isto é unha constelación retórica que pondera o felices que debemos ser as galegas e galegos por posuirmos dúas linguas e por dentro unha delas toda a carga afectiva ou cultural vinculada a ela, vinculada ao galego. Ora ben, esta concepción da lingua non oculta en absoluto que se aponta aos domestic flights, isto é, a lingua está na fotografía actual, a sincronía actual, comunica unha situación válida, non hai problema de ningún tipo, non hai tensión, nega esta visión da lingua que exista conflito lingüístico porque nunha moi vulgar concepción desta noción sociolingüística e sociolóxica interpreta que o conflito lingüístico significa conflito patente, é dizer, confronto flagrante.
Por tanto, descoñece que cando se fala en socioloxía ou en sociolingüística de conflito, ou cando se fala, por exemplo, de conflito de xénero, non estamos a falar de un enfrontamento bélico ou de un enfrontamento físico agresivo directo, senón que estamos a falar de unha relación de disimetría, de discriminación, de unha diferenza obxectiva que despois se internaliza tamén subxectivamente entre dúas realidades. No caso lingüístico, a lingua nativa e nacional, que é o galego, e a lingua oficial do Estado, que é o español. No conflito de xénero, pois entre unha masculinidade prepotente ou hexemónica e unha feminidade subordinada, por dicelo de unha forma agora, indo polo atallo, é rápida. Por tanto, iso é a noción fundamental. Con eses alimentos limitados que citei antes, pois naturalmente nesta noción da lingua satisfaise. Non hai marca ou non hai indicador de ningún tipo de anomalía. Cando isto non se sinala como tal, entón o corolario ou a conclusión é doada, é que a situación é normal. Estaríamos, por tanto, nunha falta de conflito, e os que disentimos desta concepción pois seríamos unha especie de protestatarios sobrantes, nunha confusión interesada entre ser descontentadizo e ser inconformista, que non son o mesmo en absoluto. O descontentadizo protesta efectivamente superfluamente ou caprichosamente, e o inconformista ou a inconformista desexa por necesidade mudar unha situación, e sobre todo cando esa situación efectivamente é mudável. Pois ben, esta tese sobre a lingua e esta situación de pasividade ou de tranquilidade, ou como dicía moi ben Ana Rodiño, de pax imposta, dótase, xa o iremos vendo tamén, de unha serie de ideoloxemas que teremos tempo de debullar mínimamente, e contraponse claramente a unha outra concepción da lingua galega. Esta outra concepción da lingua galega comeza, en primeiro lugar, por unha necesaria recordación histórica, ou case que diríamos historicista. Entón, comeza por afirmar que a lingua galega é a única nativa e nacional de Galiza, a única creada, desenvolvida, arrequecida e con acumulación de práctica social e práctica cultural durante centos de anos, desque históricamente nun momento dado que convencionalmente situamos pois na baixa Idade Media, desque xa non cabe falar de latín oral, senón de latín evoluído distintivamente ao ponto de que compre chamar a iso xa contaxiado a escrita mesmo en latín, pois compre chamalo proto-galego, e despois xa rebenta en lingua galega distintiva, como sabemos, con ademais unha precocidade dentro de todo o continente europeo realmente rechamante. Precocidade en que? No que hoxe denominamos lingua oficial, é dizer, lingua que lle ripa usos, que lle usurpa usos ao latín, a considerada lingua única por antonomasia, e que está entrando en campos non só de altísima excelencia literaria, na espléndida literatura medieval que temos, como sabedes, senón directamente en escritos civis e eclesiásticos de carácter notarial, de carácter político,
onde, por tanto, como digo, consolídase xa plenamente como lingua escrita. E non como lingua escrita oficial, que denominaríamos hoxe o conceito de oficialidade, non se usa no galego medieval. Esta lingua medieval, xa por completarmos a definición, é a matriz de un sistema, ou, por mellor dicer, de asistema lingüístico, o chamado galego-portugués, que vai penetrar polo sul até capturar ou captar toda a antiga, non a Galiza histórica, senón a antiga ou romana lusitania, e despois por un proceso xa de independencia de Portugal como reino e do proceso de colonización correspondente, pois vai chegar a lugares tan distantes de América, de África ou inclusive de Asia, como sabemos. Neste diasistema que acabo agora de evocar, compre para mesmamente reafirmar a presenza ínsita do galego, a presenza conxénita do galego nesta común pertenza, compre mesmamente reforzar hoxe en día, no noso presente, todos os mecanismos de revitalización e de normalización da lingua galega para que esta presenza diasistémica cobre todo o seu valor, porque efectivamente os fillos do galego gozan de moi boa saúde, mais a nai non, se o queremos expresar agora en metáfora orgánica, subliño, metáfora. As linguas non son a saúde das linguas e o seu uso pleno non son, por iso falo de metáfora sempre. É dicir, non é que vivan e morran ou se extingan ou se conserven como seres vivos. Ben, pois entón aquí temos sobre a mesa estas dúas grandes concepcións da lingua que nos levan ou que nos deberían levar a nós preguntármonos, e convídovos a que formulemos estas interrogantes. En primeiro lugar, que é unha lingua? En segundo lugar, que é o galego? En terceiro lugar, que é a normalización? Porque son lingua, galego, normalización de repetición constante, tanto no noso vocabulario como ensinantes, como no vocabulario das autoridades autonómicas, das autoridades académicas en xeral. Pois ben, podemos comezar por lembrar, para facermos un moi rápido percurso por estes últimos anos, ou case que diríamos décadas, por situármonos hai 20 anos, en concreto no mes de setembro de 2004, cando no Parlamento galego foi aprobado por unanimidade o chamado Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Debo advertir, na liña do que Ana Rodiño xa indicou na súa introdución, que calquer cousa foi este plano menos casual. Quer dizer, este plano, por xa insistencia, por non sei inclusive se por canseira, ou por sacarnos do medio, ou por, dito coloquialmente, ou por calarnos a boca, acabou sendo efectivamente previsto, elaborado durante varios meses consecutivos, e conseguíramos daquela que houvese pois unha presenza o máis plural posible de ONGs, de asociacións lingüísticas e pedagóxicas como a Mesa pola Normalización Lingüística ou como a Asociación Sociopedagóxica Galega en concreto. E conseguiremos tamén a implementación, para alén de moita retórica repetitiva, pero a implementación de unha certa metodoloxía que marcase claramente na elaboración deste plano problemas, a partir de aí
obxectivos declarados do tal plano de actuación e, en terceiro lugar, medidas desagregadas ou desglosadas por ámbitos, por dominios diferentes da lingua. Logo explicarei que epistemoloxía ou que nocións basilares estábamos manexando que sostivesen estes criterios metodolóxicos. E entón, pois, iso determina, cando foi xa oficialmente publicado, pois que se afirmase por parte do presidente da Xunta que a lingua non é só un medio de comunicación, un sinal cifrado que os homes e as mulleres utilizamos para entendernos, senón o distintivo da identidade máis elemental dun pobo e dunha cultura. Somos galegos, dicía ese texto asinado na altura por Emilio Perteuriño, presidente da Xunta, pois dicíase: somos galegos en parte porque somos unha lingua que nos diferencia dos falantes de outras comunidades lingüísticas e temos unha cultura que, ao expresarse en lingua galega, incorpora un xenuíno trazo de singularidade sen perder, por iso, vocación universal. O galego é o máis claro marcador da nosa personalidade colectiva e o noso ben cultural máis prezado, un tesouro que debemos preservar. Como vedes aquí, xa comeza a retórica híbrida, porque efectivamente, ao mesmo que noutros adxetivos ou noutros cualificativos que merecerá a lingua, hai en mínima análise científica, ou se queredes, científico-histórica, hai graves confusións ou peregrinas confusións que teríamos que ser nós,